Eu quero paz, xa chegou o día da paz, hai que perdoar, se queremos ter amigos, nada de loitar. Non quero guerra, quero amor, ledicia no mundo que é o mellor. Eu quero paz, quero amor, quero que todo sexa mellor. A soltar as pombas que están desexando sair, para que en paz e armonía poidan vivir. Hai que abrir a porta do corazón, e a xente que nos fixo mal, saber perdoar. Non é tan difícil saber respectarse, nun mundo de paz, queres estar. Moito falan os que mandan, barullo e ruído sen máis. Só din cousas valeiras, non se involucran xamais. Parece que non sexa simple, mandar e mandar ben, pero ás veces parece que peor non o poden facer. A paz é algo necesario, co que non se negociará. Deberían de entendelo ou xamais se arranxará. Parece cousa sinxela, levarse con todos ben. O que non queiras para ti, non o fagas a ninguén. Se todos sabemos iso e queremos vivir en paz, que nos non impide entón? Debemos reflexionar. Loita ou paz? Loita ou paz? Que é o mellor? Guerrear e berrar ou amar e soñar? Hai diferenzas, seino, pero a miña cabeciña non pode cavilar. Alguén me pode explicar? Matar ou amar? A guerra non leva ningures, só tinga paisaxe de loito, creando corazón rotos e sementes que non darán froito. Pola contra, a paz só é respectar, querer axudar, poder abrazar e a quen che pete, bicar. A paz é respectar, é sentir que algo bo vai vir, é celebrar xuntos un cantar, é con amigo rir, e con el todo compartir. É que coa amizade e toda a felicidade podemos celebrar todos xuntos o Día da Paz. Que haxa paz en toda a familia, en todo o fogar, que haxa felicidade en todos os amigos, en toda a cidade, que non haxa guerra en todos os países, en toda a terra. Cando hai paz, brilla o sol. Cando hai paz, non hai dor. A pomba da paz viu dende lonxe para rematar as guerras de día e noxe. Que calen os cañóns, que se dispersen os soldados, que as guerras solo traen derrotados. Alegría sempre, ela é o que se merece. Bico sempre, temos o que saber dende o berce. Para que todo vaya ben, e se isto fai alguén, solidaridade, 100, máis grande que unha almacén. A vantaxe de ser xustos, ser honrados, é que imos ser moi amados e, sobre todo, respectados. Bela arte, belo son, máis claridade, máis guerras non. Se o mundo fose meu, enchería de cores brillantes, esas que guían a súa ruta aventureira. Xa non sería en branco e negro o mundo, senón multicolor. Gustaríame poñer moita luz ao lugar onde agocha a cabeza avestruz, que sairía da terra convencida e valente, para lle plantar cara a vida e máis a xente. Nas paisaxes tristes da fame e da pobreza pintaría todo o mellor da natureza, e nos vagos de cor dos meus irmáns quedaría pintada a pegada das miñas cálidas mans. Sobre o lenzo xigante do planeta salpicaría todos os cores da miña paleta, e distintos, iguais e mesturados no arco da bella comeríamos xa. Se o mundo fose meu, daríalle oídos e ollos novos a xente, para que todo lles parecese diferente. Quizais daquele, por fin, comprendería que ás veces non se comporta como debería, porque eu só sería partidario de lles dar oídos e solidarios. Así repartiría sempre esas miradas, que son fiéis á palabra dada, a esa atención que escoita xenerosa do irmán amigo cada cousa. Se fósemos quen, polo menos un instante, de encontrar o distinto e interesante, en querer que o mellor está na nosa mente. Quizais a variedade no canto de asustarnos, tería un bon motivo para ilusionarnos. E no canto de regueifar, sentón nen son lanzaríamonos sempre a mar de corazón. Este é o noso manifesto pola paz. Respectar a vida e a dignidade de cada persoa, sin discriminación nin presuizos. Practicar a non violencia activa, rechazando a violencia en todas as súas formas, física, sexual, psicolóxica, económica e social, en particular hacia os máis débiles e vulnerables, como os nenos e as nenas e adolescentes. Compartir o seu tempo e os seus recursos materiais, cultivando a xenerosidade a fin de terminar coa exclusión, a injusticia e a opresión política e económica. Defender a liberdade de expresión e a diversidade cultural, privilexiando sempre a escoita e o diálogo, sen ceder ao fanatismo nin a maledicencia, ao rechazo do próximo. Promover un consumo responsable e un modo de desenvolvemento que teña en conta a importancia de todas as formas de vida e o equilibrio dos recursos naturais do planeta, contribuir ao desenvolvemento da súa comunidade, propiciando a plena participación das mulleres e o respecto dos principios democráticos, co fin de crear xuntos novas formas de solidariedade. Obriga, pero se olvida do objetivo panorama internacional de guerra, de terrorismo, de inmigración, de violencia de xénero, deixando
de primaria. E por último, unha sorte de poucos mensaxeiros. En primeiro lugar, os nenos e nenas de primeiro curso de primaria van a recitar o poema titulado Poema de Paz. Un aplauso, por favor. Paz é facer novos amigos. Paz é manter a auga azul para todos os peixes. Paz é coitar todo tipo de música. Paz é pedir perdón cando falta a ninguén. Paz é
camiño. Atendede. Aplastados por unha deuda externa que lles impide avanzar no desenvolvemento dos seus países e atender as necesidades básicas dos seus Niños e nenas explotados a traballos esgotadores e perigosos, maltratados ou abandonados. Os nenos e nenas da rúa, obrigados a sobrevivir sen familia e sen ninguna axuda. Non poden ir á escola. Denunciamos mulleres en escravitude sen ser reconocidas na súa dignidade humana, sen liberdades e sen posibilidades de promoción. Denunciamos miles de refugiados que sofren solo por dos lugares e da súa terra, por escapar de guerras e conflictos que necesitan axuda urxente. Denunciamos a violencia de xénero que é un atentado contra a integridade, dignidade e liberdade das mulleres. Agora, os meus compañeros e compañeras lerán o manifesto pola paz. Un aplauso, por favor. Respectar a vida e a dignidade de cada persoa sen discriminación e prejuicios. Practicar a non violencia activa, rechazando a violencia en todas as súas formas, física, sexual, psicolóxica, económica e social. En particular, hacia os máis débiles e vulnerables, como os nenos e as nenas e adolescentes. Compartir o seu tempo e os seus recursos cultivando a generosidade a fin de terminar coa exclusión, a injusticia e a opresión política e económica. Defender a liberdade de expresión e a diversidade cultural, privilexiando sempre a escoita e o diálogo. Defender o fanatismo nin a maledicencia e o rechazo do próximo. Promover un consumo responsable e un modo de desenvolvemento que teña en conta a importancia de todas as formas de vida e o equilibrio dos recursos naturais do planeta. Contribuir ao desenvolvemento da súa comunidade, propiciando a plena participación das mulleres e o respecto dos principios democráticos co fin de crear xuntos novas formas de solidariedade.